Bo día a todos e a todas. Moitas grazas por estar aquí novamente, non? Chegamos a esta última conferencia online deste ciclo que é tan especial, tan distinto, e queremos destacar pois, a boa acollida que tivemos, que nos recibistes nos vosos colexios, os profesores, as profesoras e os alumnos que nos aturastes, non? Tamén queremos agradecer a toda a xente que nos seguiu a través da nosa canle de YouTube, que nestes meses pois duplicaron o número de seguidores e estamos agora mesmo pois rozando xa as 50.000 visitas, algo que é increíble, non? Hoxe estamos cos centros o IES Castro de Baronceli e o Colexio Amor de Dios María Inmaculada de Verín. Moitas gracias por estar, non? Connosco temos a Eva Mejuto, que é doutora en xornalismo e ven tamén das editoriais tan importantes como é Calandraca e Oco, pero tamén é coordinadora do Salón Internacional do Libro Infantil e Xuvenil en Pontevedra. Como escritora, pois non só fai falta botar unha ollada ao seu currículo, impresionante. Está especializada no libro infantil e xuvenil e, bueno, pois, como vos digo, o seu currículum pois xa recolle todos os premios e mencións. Únicamente vou facer referencia ao último premio que é mellor iniciativa editorial por a súa obra A lavandeira de San Simón, a última obra que acaba de publicar. Deste xeito, para nós é un placer, non? Un placer haber estado con todos os centros, non haber deixado un ano en blanco, ou polo menos estes 6 primeiros meses que eran os máis complexos. Así que trasladar a gratitude, non? A todos os conferenciantes que tivemos, Miguel Losada, antropólogo, que nos falou do Entroido, Alán Febreiro, Toti Martínez de Lecea, escritora vasca, que nos levou por o camiño de Santiago, ese outro camiño de Santiago, a Monse Pena Presas, Víctor Freixanes, que nos ofreceron, antes de que publicara o libro, bueno, antes de que saíra a venta o libro, que publicou Monse Pena sobre Xela Arias, estuveronos falando de Xela Arias, foi unha conferencia magnífica, bueno, como todas elas, claro. Francisco Narla, que nos levou pois, a historia e como escribir o pasado, Domingo Villar, que nos levou da man do inspector Leo Caldas, nos contou pois, moitas curiosidades. A Ledicia Costas, unha magnífica escritora que sumamente agradecidos, que nos contou ese libro, ese enigmático libro, ese libro como Infamia, non? E hoxe temos a Eva Mejuto. Mil gracias por estar connosco, de verdad. Estouche moi agradecido. Eu pecho aquí a miña presentación. Como sempre, gústame deixar unha pregunta. Neste caso é máis unha reflexión, non? Porque Memorias do Silencio é un libro que lín atentamente. Eu coñecía xa a historia das Irmás Touza, unha historia fascinante, destas que si non chas conta non a crees, ten que salir publicada en algún lado, porque non é tan curiosa, pero no libro destacaría algo máis, a parte da historia, é algo que deixaches aí no fondo, metido entre as páxinas, non? Que é resaltar ou reivindicar a figura da muller como unha loitadora, non? En eses anos, é que son dos que penso que hai que poñerse no momento e no lugar, non? A historia hai que poñela en coordenadas, tempo e lugar, non? Entonces, hai que poñerse neses anos 40, na España de posguerra, cunha guerra mundial en toda Europa, bueno, en todo o mundo, pero bueno, en Europa, neses anos 40 e pico, é onde xa estaba pois a cuestión casi relucida xa, pero moi difícil encima co réximen que tiñamos aquí, non? Así que gustoume de maneira abrallante este libro e sobre todo esa reivindicación non que faz no libro. Xa cedo a palabra a Eva Mejuto porque, bueno, porque o tempo é o que é.
unha vez máis, a gracias á autora. Teño que disculpar a concelleira de Cultura, que tamén lle queremos agradecer, porque Emilia Somoza estivo connosco en todas as conferencias, salvo nestas dúas últimas, por problemas familiares que non pudo acudir, e fago aquí públicamente o noso agradecemento e a súa disculpa que me dixo que a fixera. Así que moitas grazas aos centros, moitas grazas, Eva, nada, pois tes 30 a 35 minutos e logo a ver se temos un bo feixe de preguntas para facerche desta obra. Moitísimas grazas. Bueno, pois moitísimas grazas a vos. Bueno, eu estou moi agradecida de que me convidarades a participar, porque, como comentabas, eu estou traballando no Salón do Libro de Pontevedra, son a coordinadora, e precisamente coincidía sempre as xornadas de Verín as vosas xornadas de novela histórica coa celebración do Salón do Libro. Entón, eu sempre estaba moi chafada porque nunca podía ir. Entón, bueno, pois agora a posibilidade de vir e ademais participando, bueno, pois para min é un luxo, non? Bueno, pois eu quería agradecer tamén a xente que sigue programando, que sigue facendo cultura, que sigue apostando polo traballo que custa, ademais, ese é o meu traballo, non? Eu traballo sempre na parte de atrás da organización de actividades, o traballo que custa facer cousas neste tempo, non? En tempos de pandemia que cando máis se necesitan e cando máis prestan. A pesar de que estamos vos cas mascarillas e que temos aquí a distancia, pero bueno, é circunstancial, esperemos vérmonos pronto, pero a verdade é que se agradece moitísimo, non? As persoas que escribimos non ten, por lo menos para min como escritora non ten sentido a miña obra se non podo ter ese feedback. Eu estudiei xornalismo e a miña vocación non era o xornalismo, a verdade, logo tirei polo mundo editorial, pero sí que teño moi claro que eu como escritora estou facendo un labor de comunicación. Eu son unha emisora que teño unha mensaxe, neste caso son as miñas novelas, os contos ou o que for, e que teño un público. E para min esa comunicación, ese acto comunicativo non está completo se non teño ese feedback, non? Esa volta. Entón, bueno, pois para min este tipo de encontros son moi placenteiros, son moi gorentosos e ademais son moi necesarios, porque eu necesito tamén dese intercambio de opinións. Vou vos contar un pouquiño de onde naceu Memoria do Silencio. Bueno, non sei se vedes esta imaxe, é unha fotografía dun desfile nazi de Vigo, que a min a verdade é que cando vin me quedei así como moi... Agora como fago para salir de aquí? Compartindo, ok. Agora deixo de presentar. Bueno, pois esta foto a min deixoume moi impactada, non? Ver un desfile nazi en Vigo, nos anos 30. E eu me quedei así como, bueno, pero nazis en Vigo desfilando, isto que é, non? A mí sempre me enseñaran nas miñas clases de historia cando estudiaba, hai xa un tempiño, pois que España foi un país neutral na Segunda Guerra Mundial e que, bueno, digamos que como país estiveramos alleos a ese conflito, non? Entón, empecé a ler algúns libros, novelas, artigos e cosas así que me foron levando pois por unha historia, unha parte da nosa historia para min descoñecida, que foi a importancia que tivo Galicia ou a presenza que tivo Galicia na Segunda Guerra Mundial polo tema do wolframio principalmente, non? Pola presenza nazi en Vigo, pola nosa fronteira, a fronteira con Portugal. A partir de aí, bueno, pois eu estiven así bueno, quedoume no maxín a idea de escribir algo que tivera que ver ca Segunda Guerra Mundial, pero tamén con Galicia, porque bueno, supoño que todos que estades afeitos a ver documentais, pelis, libros sobre a Segunda Guerra Mundial, pero case todos veñen cunha ollada desde fora. A nós, a Segunda Guerra Mundial contáronolo desde fora. E quedan parte quero dicir, creo que se contou a Segunda Guerra Mundial hasta o infinito, non? Pero, sen embargo, desde Galicia quedan olladas, ou no meu parecer, quedan moitas cousas aínda por contar, cousas que realmente soubéronse moi tardíamente, non? Entón, cheguei de casualidade, porque eu en realidade estaba buscando outra persoa, eu vin nun xornal un día, pois a verdade é que non lembro o nome, tería que buscalo, dunha muller polaca que vivía en Caldas de Reis, eu son de Pontevedra, Caldas queda pertiño, e que era unha muller que estivo presa en Auschwitz. Entón, eu, o pouco que me queda de xornalista, non? Non exercín moito, pero sí que teño un pouco ese espírito da curiosidade, non? Que ten que ter unha xornalista. E eu quixen entrevistala, porque me pareceu moi importante, moi
non sei, pareceme moi incrible, non? Que eu estivera sempre vendo a historia da Segunda Guerra Mundial, os campos de concentración, Auschwitz-Birkenau, toda esa historia a través de documentais, a través de películas, e resulta que tiveramos unha testemuña que tan perto da miña casa, non? Tan perto de min. Entón, a min, interésame moito precisamente a cuestión testimonial, os testemuños, non? As persoas que viviron a historia. A min da historia interésame a parte humana, a parte das persoas. Interésame, ademais, especialmente, dúas ópticas, non me interesan as datas, as batallas, as cousas que aparecen nos libros. A min interésame a ollada humana das mulleres das crianzas, dos nenos e das nenas, porque se vos fixades, en todos os conflitos, ou se miramos os libros de texto, é unha perspectiva eminentemente masculina, contada desde os homes, donde os protagonistas sempre son homes. Falta contar esa historia das mulleres que tamén viviron, non? Que pasa? Que viviron a historia desde unha perspectiva moito máis doméstica, por así dicilo. Nos anos 40, recén acabada a Guerra Civil, vivíase en Galicia unha represión brutal. O labor das mulleres era exclusivamente na casa, na labor de fillos, o labor doméstico, cociñar, atender o home, atender a familia, era un labor, non estaban na parte política, na parte pública. Non quere dicir que por iso que non tiveran importancia, quero dicir, entón, esa parte a mí é que me interesa, non? E tamén a das crianzas, como viviron os nenos e as nenas as consecuencias das guerras, non? As mulleres e as crianzas nunca tiveron voz nos conflitos armados, eu creo que de todo o mundo e de toda a historia, e, sin embargo, son quen máis o padece. Entón, bueno, pois, buscando esa parte de narrar a historia desde Galicia e cunha perspectiva de xénero, bueno, pois non din atopado a esta muller para poder entrevistala, pero cheguei de casualidade grazas a un amigo xornalista, Fernando Salgado, que me falou: "Bueno, pois por que non falas das irmás Touza? Por que non escribes sobre as irmás Touza?". E eu a verdade é que o máis sorprendente para min foi cando dixen: "E esas quen son?", non? E entón me dicía: "Pero non coñeces a historia das irmás Touza?". Pois a verdade é que non. E a partir de aí púxeme a mirar na prensa, cousas que foran saíndo. Teño aquí, non? Pois tiven que facer así un traballo un pouco de, bueno, pois de todo o que había publicado. E este artigo que saiu en El País, non sei se ve o titular. Las hermanas Schindler gallegas que salvaron a 500 judíos del Holocausto. A min esta noticia deume moita rabia, porque, bueno, refírese, las hermanas Schindler, refírese a Schindler, non sei se vestes unha peli que se chama A lista de Schindler, unha película que está, a verdade que está moi ben, unha película de Steven Spielberg, no que fala de Oskar Schindler, que era era un empresario filonazi alemán que tiña unha fábrica e que na súa fábrica pois empregaba, tiña durante ese período man de obra prácticamente esclava de xudeus, pero el non estaba de acordo coa solución final, co que se facía con eles, e utilizou a súa fábrica para salvar as vidas dos xudeus que ian ser asesinados, non? Que ian ir para as cámaras de gas. Entón, bueno, Oskar Schindler foi unha figura moi importante, evidentemente, pero resulta que aquí temos na nosa historia tres mulleres, Lola, Xulia e Amparo, que eran galegas, que eran mulleres, que vivían aquí, e que nunha posguerra, nun período de posguerra, ca represión, ca dureza que foi, sobre todo os primeiros anos, non? Da represión franquista, pois que elas xogaron a súa vida, arriscaron a súa vida e a da súa familia por axudar a xente que non coñecían de nada. Quero dicir, Lola, Xulia e Amparo calcúlase que axudaron que salvaron a vida a máis de 500 persoas, case todos xudeus, porque lles axudaban desde Ribadavia a cruzar a fronteira cara a Portugal e despois de Portugal para os Estados Unidos. E entón, o meu primeiro punto foi: como é posible que eu coñeza de sobra a lista de Schindler ou Neno Pixamarraias ou 50.000 detalles dos campos de concentración porque vin documentais, porque vin pelis, porque lin libros, e resulta que non teña nin idea de algo que aconteceu, pois, bueno, non sei a canto está arriba da de Pontevedra, pero vamos, 1 hora e pouco en coche, non? Como é posible que eu teña un coñecemento tan próximo e tan profundo desde unha mirada tan allea, non? E resulta que a verdadeiras heroínas como estas mulleres eu non coñecer a súa historia. Por que lle chamamos Schindler? Por que non lle chamamos Lola, Xulia e Amparo? Por que non lle chamamos as Touzas? Aparte, quero dicir, creo que tiveron moito máis mérito elas
que sirve no sentido de que elas, ademais, non tiñan ningunha vinculación ca xente que salvaban, non? Facíano desde unha perspectiva absolutamente altruísta e de humanidade, non? Entón, deme bastante rabia, empecé a mirar, fui moito a Ribadavia, falei cos familiares que aínda quedan vivos, e, bueno, pois, cando cheguei a Ribadavia, pois, había unha plaquiña na casa onde viviron ilas, unha plaquiña un pouco enferruxada, na estación de tren de Ribadavia, onde tiñan o seu quiosco, pois aí hai unha especie como de toxeira, e deume bastante mágoa que a súa figura non fose coñecida, que non fose homenaxeada como realmente merece, non? Entón, bueno, pois aí xurdiu a idea de facer o libro sobre as irmás Touza, un pouco para dalas a coñecer. Que pasa? Que, bueno, como sabedes, as irmás Touza fixeron unha promesa, por así dicir, elas gardaron, mentres viviron, en segredo, as súas fazañas, decidiron non contalo, non? Entón, bueno, pois todo o que pasou entre os anos, calcúlase que 43 e 42 e 45, elas tiñan, rexentaban o quiosco, a cantina, que se chamaba da estación de tren de Ribadavia. Desde ali vendían melindres e licor café. Ribadavia daquela era un centro neurálxico do tren, porque viña o tren de Monforte, que era o que viña de Europa, o tren que marchaba para Madrid o que ia para Vigo, era un punto estratéxico, non? Era unha estación de tren ben importante. Entón, bueno, pois elas o que facían, aproveitaban os trens que chegaban, viñan as persoas marcadas cunha mensaxe, elas recollíanas ou escondíanas ben na cantina ou os levaban para a súa casa, despois tiñan o apoio de tres homes de Ribadavia, que eran dous taxistas, que se chamaba, un chamabanlle o Calavera e outro era José Rocha, un familiar, e outro era un tonelero, e tiña unha fábrica de tonés que chamaban o Evangelista, que estivera en Estados Unidos e que sabía falar inglés, non? Entón, bueno, pois esa rede tan particular destas tres mulleres solteiras máis estes tres homes, articulaban, eran o último elo dunha cadea da que pouco se sabe, evidentemente, as persoas chegaban aquí por alguén, pero eles digamos que grazas a elas, nese último elo desta cadea salvadora, conseguían salvarlle a vida e ademais ata dábanlle refuxio, dábanlle acubillo, dábanlle diñeiro para que cruzaran e axudábanlle a cruzar. Bueno, pois, como é posible que sexamos tan desagradecidas ca nosa propia historia, non? Que nin a recuperemos, nin a nomeemos, nin a reivindiquemos. Entón, bueno, pois de aí naceu esta historia que se chama Memoria do Silencio, ao revés, precisamente por iso, memoria pola necesidade de coñecer o noso propio pasado, a nosa propia historia. Para que? Pois para entender a situación no que estamos actualmente. E para que? Pois para evitar que se repitan erros que se cometeron no pasado, non? E memoria de silencio precisamente, por que? Porque a súa historia elas decidiron guardala en silencio, pero tamén vai por todas as mulleres da historia que viviron silenciadas, que viron silenciada a súa historia. Entón, iso que está un pouco detrás desta vontade. Cando eu escribí Memoria do Silencio, claro, resultoume un pouco difícil. Eu non considero que sexa unha novela histórica, non? Bueno, unha novela de ambientación histórica, evidentemente, pero eu non me dediquei a afondar moito no contexto histórico. Eu deixo pegadas, deixo detalles, como, por exemplo, desa foto de ese Vigo nazi, como hai un detalle, que non sei se lestes o libro, que aparece un botón nun momento determinado de Hugo Boss, que era unha fábrica que tamén empregaba aos xudeus como traballo como man de obra esclava. Quero dicir, eu poño varios detalles, cousas que acontecen nese ano, a guerra, por exemplo, a invasión de Sicilia. Eu vou dando detalles de como era o contexto, da Gestapo, da Garda Civil, as loitas que tiñan entre a propia Garda Civil, que aquí era autoridade, e a Gestapo que viña de fora, non? Que pasa? Que realmente o que realmente sabemos do que aconteceu nese tempo é moi pouco. Elas non deixaron nada escrito e nada falaron con ninguén. Entón, nese sentido, eu recrear históricamente iso significaba que tiña que inventar moito, porque non hai historiadores locais de Ribadavia. A min axudoume moitísimo, por exemplo, Estévez, Ramón Estévez, non? Que é un historiador, que o seu pai tamén colaborou con Lola nun momento puntual, que aínda está vivo, é únicas das persoas vivas que participaron nesta trama. Bueno, pois
tiven que acudir ás fontes de como eran elas, pero a min interesoume máis que contar o contexto, porque hai outras obras galegas que contan fantásticamente, non, este contexto. A min interesame máis a historia humana, a historia das persoas. Entón, por iso decidín estruturar o libro en tres voces narrativas, non? Facer unha narración de multiperspectiva. Isto que significa? Pois que cada capítulo se narra desde a visión, desde a perspectiva propia dun dos personaxes. E eu escollín tres personaxes. Escollín a Lola. Lola narra en primeira persoa, que é a narración que se fai, que a min a narración que máis me gusta. Contar en primeira persoa significa que te tes que meter na historia, non? Para min escribir en primeira persoa significa que teño que deixar de ser eu, teño que deixar de ser Eva para ser a persoa que narro, non? Igual que unha actriz, cando fai unha interpretación, deixa de ser ela e para ser outra persoa, non? Entón, a min escribir en primeira persoa obrígame a ese exercicio de transformación ou de empatía que me fai meterme moito nos personaxes e que me gusta moito. Entón, Lola é o primeira persoa. Que pasa? Eu escollín outros personaxes que tamén me apetecía destacar. Hai un tempo xa, non sei, isto debe haber... cando empecé con Memoria do Silencio debe de ser como hai 5 anos, máis ou menos, non? Pero hai como 10, máis ou menos, eu fun a Nova York unha viaxe de traballo e estive no Museo do Holocausto. No Museo do Holocausto había nese momento unha exposición sobre o Holocausto LGTB. Entón había unha exposición que falaban de activistas LGTB que participaron na resistencia contra os nazis. E hubo unha figura que me chamou especialmente a atención, que foi a de Frieda Belinfante. Había un documental nese museo que eu despois accedín aos seus arquivos. Hai un documento, un testemunho oral que deixou Frieda falando da súa vida. Frieda Belinfante era unha directora de orquestra, a primeira muller directora de orquestra, era holandesa, ela era abertamente lesbiana, ademais, naquel tempo, e participou na resistencia holandesa de cando os nazis invadiron Holanda, non? Ela formaba parte cun grupo de xente dun comando, un grupo que se dedicaban a falsificar os pasaportes dos xudeos para que puderan traballar, non? Porque lles estaba prohibido o traballo. Cando foi a invasión, decatáronse de que todo ese traballo que fixeran de falsificación, se entraban na oficina da policía, na oficina do DNI, pois que se ia destapar esa trama. Entón decidiron facer un atentado, non? E bombardear precisamente a oficina do DNI para evitar que se atoparan as probas. Entón, bueno, ela despois tivo que fuxir, acabou fuxindo aos Estados Unidos e ela collérona, acabou nun campo de concentración onde montou unha orquestra. Bueno, entón a mí foi unha figura que sempre me chamou moitísimo a atención e sempre estiven buscando a excusa para falar de Frida Belinfante, non? Nalgún libro. Entón, foi cando empecé coa idea de Memoria do Silencio, pensei, bueno, pois pareceme ideal, non? Mesturar a Frida Belinfante coas irmás Touza. Na realidade, e eu eso explico no libro, na realidade Frida Belinfante non fuxiu a América por Ribadavia e por Portugal, penso que foi por Francia e despois da guerra, non? Pero para min era importante tamén facer esa conexión, dar a coñecer tamén esas outras voces, non? Frida Belinfante foi unha muller que tamén pasou moi desapercibida, non? Dentro da historia. E tamén me interesa a súa perspectiva e a súa voz, non? Entón, todo que decidín que Frieda fora o segundo personaxe. Frieda cumple o papel da persoa que fuxe, Lola é a salvadora. Entón, bueno, para min recrear a voz de narrativa de Frieda foi relativamente fácil porque todo o que conto no libro foi tal cual, non? Ela está escribindo unha carta, emprega a forma narrativa da segunda persoa, ela escribe a Bob, que é o seu irmán, entón ela vaille contando, non? O que vai acontecendo nesa viaxe cara a liberdade, non? Nesa fuxida. E tiña estas dúas mulleres, que a min eran dúas mulleres que me apetecía destacar, reivindicar, non? Dar a coñecer, pero despois faltábame unha parte, non? Faltábame outra parte que a parte dos perseguidores, non? Coméntase, e de feito sí que está datado de que a Gestapo estivo en Ribadavia no ano 43, seguindo a pista, dunha pista que tiñan de que había unha trama, de que había un nome en clave que era la madre. Lola Touza era nai solteira, supoñemos que sería por iso, non? Pois que estaba detrás da trama, nunca toparon. Pero a min a figura de imaginarme unha persoa da Gestapo, dúas neste caso, que estiveran no 43
paseando polas rúas de Ribadavia, pareceme unha imaxe brutal, non? E non sei se coñece de Ribadavia, as ruelas que ten, donde vivían as irmás Touza na rúa Xuiz Viñas, unha rúa moi estreitiña que vai dar a boca agora a praza onde está o Concello, que antes era o cárcere, que de feito a casa das irmás Touza e a cárcere están, nada, a 2 metros, non? E que é algo que tamén conto no libro. Entón, bueno, pois pareceume moi interesante recrear tamén a figura dese nazi, deses da Gestapo que estiveran en Ribadavia, non? Entón, aí sí que recurrín á literatura, por así decirlo, a ficción. Entón, inventei dous personaxes, que un é Gunther é o principal, non? E outro é Jörg, que está detrás, que era un personaxe secundario, e que, como non sei se leron o libro, non quero facer moito spoiler, pero é un personaxe que ao final ten aí unha trascendencia vital, non? No libro. Entón, pois, para mí me pareceu moi importante tamén. Gunther narra en terceira persoa, aínda que é unha terceira persoa moi focalizada, non? Para min contar a historia de Gunther, un nazi, tamén me resultou moi estimulante como escritora, non? Porque Lola é unha persoa que eu admiro e Frieda igual, pero que teño eu que ver cun nazi, non? Que estivo na Gestapo. Entón, pareceme moi importante tamén afondar neses personaxes, porque, claro, cando pensamos nos nazis, nas cousas, nas barbaridades que se facían nos campos de concentración, a crueldade que estaba detrás desta ideoloxía, non? Sempre dá a idea de dicir, bueno, eran uns monstros, eran uns degenerados, pois non, eran persoas normais, como a nós, que nun momento determinado deciden tomar un camiño. Que fai que unha persoa normal chegue un momento, despois de que lle estean tradeando, pum, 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 cunha serie de mensaxes, cunha serie de mensaxes xenófobas, neste caso, non? De discursos de odio, un día tras outro, tras outro, tras outro. Que pasa con eses discursos de ultradereita cando van continuamente intentando manipular a xente, non? Tradeando, bum, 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 día tras día tras día. Pois é o que acontece. O que acontece é que a xente acabe non tendo criterio, non tendo personalidade e facendo o que guían. O personaxe de Gunther, para min, foi moi importante. Ele era Hannah Arendt. Hannah Arendt é unha filósofa xudía que participou que estivo cubrindo para os Estados Unidos un xuízo contra Eichmann, que é un dos principais ideólogos da solución final en Xerusalén, e ela decía, eu esperaba ver un monstro, e atopei un pobre home, non? Que decía, eu non son responsable de nada, eu non fixen nada, eu solo cumprín ordes. Ela desenvolveu unha teoría que se chama la banalidade del mal, e é como unha persoa pode chegar a facer calquera cousa cando se dedica única e exclusivamente a cumprir ordes, sen ter criterios, sen ter un pensamento propio, autónomo, crítico, non? E a min iso é algo que me interesa moito. A onde podemos chegar se deixamos de pensar? Conte representa esa figura que pois, foi un acomplexado, tiña o pai alcohólico, tiña unhas circunstancias vitais. No momento no que por primeira vez lle puxeron unha pistola na man, el sentiuse poderoso e sentiuse respectado. E decidiu escoller ese camiño. E despois dá outro personaje que é George é dos que hai en todas as guerras, os que non están por ideoloxía, sino que están pois, por sacar cartos, por beneficio económico, polo que sexa, non? Polo seu propio interese. Entón, bueno, pois nese sentido, de aí saiu desta conxunción, destas conxuncións que se dan, non? Pois que a verdade que bueno, cadraron así estes tres personaxes que a mí me pareceron como contrapartida interesante. Eu tiña certas dúbidas se escribir este libro para un público adolescente ou se escribilo para o público adulto. Que diferencia hai? Ningunha. Ningunha. Moi pouca. É unha diferencia casi diría comercial, non? Pero a min interésame, quero dicir, Memoria do Silencio, un libro que está nunha colección que se chama Fora de Xogo. Fora de Xogo, unha colección xuvenil de Xerais, pero podería ser un libro narrado para público adulto. Que pasa se eu narro para un público xuvenil? Se eu falo dun capítulo no que digo da sección femenina, por exemplo, bueno, pois se narro para público adulto non teño que explicar o que é a sección femenina, porque máis ou menos temos un contexto. E hai certas cousas que o mellor teño que explicar un pouco máis. Eu tamén escollín tamén ese público porque me parece moi importante. Creo que no actual currículum escolar, que me corrixan as profes que están escoitando se me equivoco, creo que a historia do século XX, o noso pasado máis reciente, prácticamente non se toca, co importante que é. A nosa sociedade, a nosa vida, o noso mundo é o que é polo que aconteceu na nosa guerra civil,
polo que aconteceu na transición, polo que aconteceu na Segunda Guerra Mundial, polos totalitarismos, polo fascismo. O que está pasando agora é consecuencia diso. Entón, se non coñecemos o noso pasado, non podemos entendernos, non podemos ter ese xuizo crítico que é necesario, non? Para estar no mundo, para decidir como queremos estar, non? Entón, bueno, pois, decidín tamén. E tamén me interesa moito que se vira como vivían as mulleres naquel tempo, porque, afortunadamente, as mulleres hoxe en día, aínda que temos aínda, evidentemente, moitas cousas por conseguir, temos unha situación de moitísimo privilexio con respecto ás nosas... Falo de min, que teño 46 anos, da miña nai ou da miña avoa, non? Non hai tanto tempo as mulleres tiñan que pedir permiso aos homes para para quitar diñeiro dunha conta corrente, aínda que fora seu, aínda que foran seus os cartos, non? As mulleres nesa época eran invisibles. E hai unha frase que eu digo no libro que creo que representa de algunha maneira esa situación. Lola, Xulia e Amparo puideron facer o que fixeron porque eran mulleres. Porque ninguén se imaginaba que 3 mulleres solteiras ian facer o que fixeron, non? Entón, elas utilizaron moi ben esa invisibilidade. Nun momento do libro, Lola di as mulleres somos invisibles, como o ar. Tócanos facer todo por detrás, que non se vexa que estamos, que non se vexa quen somos, que non se vexa o que facemos. Pero o que non saben, o que non saben é que o ar pódese coar por todos os recantos. Así facemos nosotras. Creo que Xulia, Lola e Amparo foron 3 mulleres moi intelixentes porque aproveitaron o que sería unha febleza, unha situación de inferioridade, precisamente para todo o contrario, non? Para facer ese traballo por detrás. Tiñan a policía, bueno, tiñan a Garda Civil, tiñan a Gestapo diante dos seus fociños e non as pillaron. Despois hai outra cousa que a mí me chamou moita atención cando estive falando cas familias, non? Eran 3 irmás solteiras que vivían xuntas e que eran autónomas económicamente. Moi raro, as mulleres prácticamente non traballaban, non tiñan independencia económica, iso tamén é moi importante para a independencia, non? Neste caso, Lola decía que ela evidentemente, tivo un fillo de solteira, pero ela decía que non quería casar, porque no momento no que casara, o seu papel íase ver exclusivamente vinculado ao do seu home, non ao ámbito doméstico. Entón, ela quería facer. E era unha cousa tamén ben curiosa, non? Probablemente, se non estiveran solteiras, se estiveran casadas, probablemente non terían esa liberdade de manobra para poder facer con liberdade o que fixeron. Entón, pois, bueno, a min creo que esta historia, non? Como nos dicían, é que, evidentemente, a historia por si non fai falta novela nin película, quero dicir, a historia xa é tan brutal, non? É unha historia tan maravillosa que tela nas mans é un luxo, non hai que facer nada, non? Só coa propia historia, pois xa é abondo, non? Para contar algo ben interesante. Eu decidín contalo desta maneira, tamén con capítulos breves, moi áxil, quixen que fose unha novela rápida, de fácil lectura, precisamente por iso, non me quixen recrear, eu non son historiadora, ademais, quero dicir, eso tamén dá moito respeto, non? Eu utilicei o traballo que fixeron historiadores para documentarme e fun moito a testemunhas orais, non? De quen as coñeceu, porque elas están mortas. Pero bueno, creo que a voz, a veces a ficción, as novelas, poden nos axudar a encher os ocos, os baleiros, que a historia oficial nos deixa. E creo que iso é moi interesante no que é a ficción histórica, non? O que é a novela histórica. Como podemos entender o aspecto máis humano, o aspecto humano da historia, que é a que non se conta nos libros, non? E bueno, pois este é un pouco o que creo que fixen así a miña media hora. Quería, de todos modos, comentarvos unha cousiña. Unha das cousas que me apetecía deste libro tamén, interésame moito coñecer a historia a través dos seus propios espazos. Empecei o ano pasado a facer unha serie de visitas, o ano pasado non, o anterior, derroteiros históricos por Ribadavia, que me deu moitísima pena, non? Agora ter que romper, estou acabando, que vos vou enseñar. Bueno, pois isto é unha páxina web que fixen dentro dos proxectos, do fondo de proxectos do Xacobeo, o que se chama o Camiño da Liberdade, e que precisamente o que eu propoño é facer un roteiro, non? Facer un roteiro pola zona, aquí teño o mapa de Google onde se pode
claro, onde se pode ir vendo, non? Pois os espacios nos que acontece a novela e bueno, pois a idea da estación de tren, as distintas partes que aparecen no libro. E, bueno, pois coas paradas da ruta no que, bueno, pois aparecen. Que, por certo, entereime que a tafona de Herminia, que disgusto, que a tafona de Herminia perchou, que era unha das que eu tiña onde se servían doces xudeos, non? Pois a taberna do Papuxa, son distintos escenarios que aparecen no libro. Entón, eu tiña preparado aquí, do barrio xudeo, pois, bueno, un roteiro para facer por Ribadavia, con fragmentos do libro, bueno, pois que me pillou bueno, como a todos, non? Que nos pillou aquí a pandemia, e con isto sin facer, non? Pero, bueno, espero, gustaríame poder retomar, camiñar a historia, creo que me parece moi interesante, non? A historia está para lembrar, está para ler, pero tamén está para camiñar. Creo que se coñecemos a historia nos propios lugares, podemos entendelos moito mellor, non? E ademais creo que, bueno, que vos vou contar a vos que organizades estas xornadas, non? O importante que é a historia para entendernos, para coñecernos, para respectarnos como país, como persoas, non? Entón, bueno, pois isto é un pouco o que está detrás de Memoria do Silencio, bueno, pois eu modestamente, dentro das miñas posibilidades, utilicei os meus recursos dentro do que é a literatura para contar unha historia que creo que merece ser contada, que merece ser rememorada e que creo que merece ser tamén homenaxeada, non? A das mulleres que loitaron en silencio pola liberdade. Moitas gracias, de verdad, que estabas falando, eu estaba tomando notas e fun a buscar rapidamente dous libros porque me trouxeches dúas cousas á cabeza. E dixeches unha cousa fundamental, non? Unha cousa na que levamos anos traballando, que aquí na bibliotecas hai moitas, pero nos estamos traballando moito no fondo local de Verín, non? O que acabas de decir, a historia máis preto de nós é probablemente a máis descoñecida. Ese é o primeiro punto que é fundamental e logo pois conto sobre dous libros que teñen referencia a nosa comarca nesta temática, ademais, porque, bueno, o Wolfram tamén hai aquí na nosa comarca e tendo o linde con Portugal na raya seca, pois imagínate o que foi isto tamén, non? E tamén dices outra cousa moi importante, o discurso do odio, e automáticamente veo a miña cabeza a lingua das bolboretas de Manuel Rivas e a película, non? Sobre todo a película estea dese neno que ten idolatrado o profesor e termina apedreando. O sea, é algo emocionante, algo que che chega, non? E a túa novela, de verdade, está moi ben construída, é unha escrita señal, pero notase un traballo de documentación. O sea, hai un traballo, eso son cousas que se perciben, se eres un poquinho lector de novela histórica, sabes perfectamente cando unha persona o que tú dixetes, pasear a historia, non? Isto, sobre todo, o que a min da túa intervención fun sacando notas rapidamente, porque, si, das personaxes, bueno, a Lola, as Touzas, señales, non? O Gunter, pois, nunca estaría, pois, gustaríame ser ese personaje, nunca, por Dios, pero sí que chegas a comprender o porqué, que o explicas moi ben no libro, non? Pero ese personaxe, esa Frieda, a min é a que me chegou realmente a alma, non? Mas non porque non por a miña admiración hacia a Silma Astouza, porque xa coñecía a historia, pero ela chégame máis porque era unha descoñecida, non? Para min é eso, non? Non sei se algún centro tendes algunha pregunta, Aurora, sei que tamén tes unha batería boa de preguntas, e os centros, pois nada, os que podan comunicarse ben, e se non, por o WhatsApp que estou atento aquí. Moitas gracias. Moi ben a conferencia, vístome moito que maneira de transmitir a historia, pero, bueno, para a xente que non leo ainda a novela, tamén gardas aí moitas cousas que está ben, bueno. Pero spoiler porque, por si acaso, hai un final. Claro, porque, aunque na nosa biblioteca están saindo Memorias do Silencio estes días, así que hai colexios que están ca lectura da novela.
Entón, non sei se han leído ou non todavía. Bueno, Bueno, caso, eu quería preguntar, ti escribes sobre persoas solidarias que realizaron accións positivas de maneira altruista, como as irmás Touza, na obra Memoria do Silencio. E tamén sobre, hai un libro, gustoume moito, ai, a lavandeira de San Simón. a lavande, sí, son tamén mulleres que solidarias que lavaban a roupa aos presos de maneira desinteresada na illa de San Simón. Eu quería saber que che leva, que che motiva para escribir sobre a solidaridade destas persoas, en concreto das mulleres, son mulleres as que axudan. Sí. E que ademais creo que é moi importante, precisamente polo que decía, non? Porque nos queda por coñecer unha parte da historia. E está contada a historia das batallas, a historia das decisións políticas, pero non está contada a historia máis humana e sobre todo a historia, a mí interésame moito as redes de axuda, as redes de axuda. Como se teceron redes, quero dicir, as guerras, os conflitos sacan o peor das persoas, pero tamén sacan o mellor. E a min hai algo que me chama moitísimo a atención, esas redes de solidaridade, de axuda. Eu, no día de hoxe, se fora... Porque as irmás Touza, por exemplo, durante a Guerra Civil, gardaron na súa casa, esconderon a un familiar que era republicano e que estaba fuxido. Arriscaron a súa vida, pero era un familiar, ollo. Cando facían despois, eran xente que non coñecía de nada, que non compartía nin idioma, nin religión, non, quero dicir, que leva alguén a facer esa solidaridade tan desinteresada, tan perigosa por alguén que non coñece de nada, non? E iso foi o que pasou tamén bueno, a lavandeira de San Simón. Para min foi interesante porque foi unha historia familiar, conto a historia dun familiar meu, non? Que tivo o pai preso. Pero a historia das lavanderas pareceu-me fermosísimo porque eran por contar, para quen non saiba, non? A illa de San Simón foi un lazareto do Porto de Vigo. Lazareto era onde se poñía os enfermos que viñan de fora para que non trouxeran as enfermidades, non ao continente. Foi Lazareto do Porto de Vigo, pero durante a Guerra Civil foi un campo de concentración. Nos cando escoitamos a palabra campo de concentración sempre pensamos en Auschwitz, en Birkenau, en Treblinka, en moitos campos de concentración alemáns ou polacos ou tal. En Galicia tamén houbo campos de concentración, evidentemente. Na illa de San Simón estiveron amoreados en condicións indignas, cheos de piollos, desnutridos, morreu moitísima xente. E había, a illa de San Simón queda moi perto de Redondela, de Cesantes, unha parroquia de Redondela, que parece que se pode tocar cas mans, non? Entón, houve unha rede de axuda no que estaban varias persoas, non? No libro está... Podes enseñar a cuberta? Na cuberta está Faustino, que é un mariñeiro e despois, bueno, que tiña unha buceta, unha lancha que axudaba xente. E despois había unha rede de mulleres que collían un preso cada unha, que non coñecían de nada, eran presos que normalmente non tiñan xente nin familia próxima, e levabanlle comida, e era xente moi pobre, e era xente que estaba marcada. Sí, e era xente que estaba, quero dicir, que lavar a roupa era un acto revolucionario, realmente, porque era un acto de disidencia, ir en contra do poder establecido, pero ademais era un acto de amor, de afecto. Alguén que estaba, pois, cheo de piollos, de pulgas, sin familia, preso por nada, quero dicir, porque non había, a parte non tiña nin causas, non? Que alguén lle levase unha roupa limpa e unha empanada de choco ou de xouvas era algo que lles daba a vida, non? Que lles daba o alento. E entón, pois, a min esa figura das lavandeiras, non? Como, bueno, pois, as mulleres era o papel que lles tocaba, o papel do doméstico. Pero o doméstico tamén pode ser político, tamén pode ser revolucionario, non? E foi o que fixeron estas mulleres. E a min esas partes chamame moito a atención, non? Porque tamén penso, hoxe en día, eu faría iso? Pois non creo, honestamente, non o creo. Non creo que fixera o que fixeron as Touza. Faríamolo nós? Que facemos nós cos presos que chegascas, ca xente que ven fuxindo de outros países, non? Miramos para outro lado. Que se facía antes, cando nós estábamos na outra parte? Entón, a min esas reflexións creo que me interesan moito, xa casi como egoístamente, non? Non alleos, non como algo histórico que aconteceu, sino como algo que nos faga reflexionar sobre nós, como seres humanos, non? E entón, esa parte me interesa moito, interésame tamén a cara B da historia, non? Esas cousas que va a lavar a roupa, non ten importancia, tiña moita importancia.
E, bueno, pois neste caso, Lola Touza daballe tamén comida a xente que viña e a partir de axudar a fuxir. Esas redes de axuda que teceron as mulleres que non participaban na vida política, creo que merecen un oco, creo que merecen ser contadas tamén na historia. E para min a literatura é unha maneira de contar esas historias, non? Hai moita xente que investiga, en Galicia hai moitas asociacións de memoria histórica que traballaron moitísimo na recuperación de testemunhos orais, fixeron un labor brutal, non? Eu o que fago é aproveitar ese traballo que fixeron estas asociacións e estes historiadores para darlle forma literaria. Eu non son investigadora, por así dicir, ao final acabas tendo que investigar tamén, non? Pero ás veces chega máis unha historia narrada así, non? Ou ilustrada, coas ilustracións de Bea Gregores tamén. Creo que a literatura ilustrada tamén chega moito a xente. Pois a verdade é que sí, teño esa vontade porque é algo que me interesa moito. Interésame moito esas disidencias desde o cotiá, non? E esas voces esquecidas ou non contadas ou silenciadas da historia, non? E tamén a dignidade, porque hai voces que estiveron silenciadas, pero hai xente que pasou moita vergonza, non? O Julio, o protagonista do conto, que conto a Illa de San Simón, foi unha persoa que sempre viviu con vergoña do que o seu pai fora roxo, de que estivera no cárcere, non? E eu creo que tamén hai que restituir a palabra, a voz, pero tamén a dignidade desta xente que estivo durante 40 anos marcada, victimizada e que estivo, bueno, pois que pasaron moito, bueno, que tiveron que sufrir moito, non? Entón, eso tamén é como unha maneira de restituir esa dignidade que perderon, non? Que perderon, non, que lle querían facer perder. Unha pregunta que me envían ao centro do María Inmaculada, o cuarto da ESO, e preguntan, dicen que, bueno, os alumnos e alumnas que lles encantou o teu libro, preguntan sobre como é o traballo de documentación, si o difícil que é, deso podemos contar un rato, Claro. E o difícil que che foi crear a trama, non? A ficción dos personaxes. Pois mira, eu a verdade é que este libro que vos lestes é como a terceira versión. Ao final, eu non estaba nada contenta co final que tiña. E a verdade é que, bueno, saíu a terceira vez. Eu o libro, quero dicir, o libro escribino relativamente rápido, porque en realidade cando me poño a escribir un libro teño todo feito, teño todo o traballo feito. Hai mínimo un ano, 2 anos, 3 anos de meterme no contexto. Quero dicir, de ler, de investigar, de ler noticias de prensa, de ler libros que escribiron outras persoas. A mí un libro que me gusta moito que se chama Cabalos e lobos, que fala do Vigo nazi, de Fran Lorenzo, un libro que me encantou. Eu lin ficción, lin literatura histórica, lin revistas, blogs, documentais, estive en Alemanha, quero dicir, fun moito a Ribadavia, falei moito coa xente dali, recorrín eu propia os espazos, non? Facer en coche o espazo que había, facelo andando, porque eu, por exemplo, o libro acaba... algo así como amaneceu, non? Nese intre amaneceu. A que hora amanece a que hora amanecía en agosto por exemplo, do ano 1943? Canto tempo levaba en 1943 ir nun coche daquela desde Ribadavia ata Pontebarxas? Como se podría cruzar a Raba? Entón, a veces hai cousas que son moi difíciles. Como eran os camiños antes? Porque eu podo ir en coche desde Ribadavia a Pontebarxas, a fronteira, pero vou nos camiños que hai agora. Como eran os camiños que había antes? Unha cousa é o Google Maps. Eu, por exemplo, unha cousa que tiven ali que me deixou moi traumatizada, cando fun a Pontebarxas e vin o Miño e digo, é imposible. O que me contaban que facían era que cruzaban a nado a fronteira, que tal, e eu miraba aquel río e digo, é imposible que o cruzaran. Non podían. Non o cría, non? Que pasa? Que fixeron un encoro posteriormente. Entón, a paisaxe está transformada. Entón, ás veces, bueno, pois hai que facer así un traballo incluso humano. Canto tempo lle leva por calcular a que hora petou Gunter na porta das Irmás Touza, ou a que hora petou tal para chamalos, para que estiveran ás 6 da mañán en tal sitio. Entón, require máis que un labor de documentación, que tamén moita documentación, creo, para min, no meu caso, que eu falo máis desde a perspectiva humana, require un traballo de inmersión. Eu, ademais, cando narras en primeira persoa, narras desde as túas tripas, non desde a túa percepción. Eso significa que ti tes que ter ese universo na cabeza.
para ter ese universo na cabeza, pois eso, tens que estar moi metida na historia, ler moito, xa te digo, fun ata Berlín, bueno, fun de viaxe, pero aproveitei, non? Forcei unhas vacacións ali para estudiar tamén de como era, non? E ir a museos, porque unha vez que ti tes todo ese mundo na cabeza, despois eres capaz de contalo con verdade, aínda que contes unha ficción, pero tes ese universo, ti vives nese universo, porque tes o contexto, tes as cousas, quero dicir, tes esa historia metida, entón ti formas parte dese mundo. Entón, o que escribes é crible ou é verosímil. Por que? Porque tes ese mundo na cabeza. E meter ese mundo na cabeza, ese universo, a min é o que me leva tempo. Porque me exixe documentación histórica de datas, de tal, pero outras cousas tamén, non? E iso, pois, estar emocionalmente metida nese mundo. A min é o que me... Pois como tiven que facer con 22 segundos para tratar a historia de un rapaz trans, non? Quero dicir, esas cousas, para min é necesario falar con moita xente, escoitar moito, preguntar moito, ler moito, para despois ser capaz de ter na túa cabeza a maneira que funciona. E despois, claro, despois hai outras cousas que utilizas que son trucos, non? Trucos de escribir. Pois, por exemplo, que claro, non quero contar, pero, por exemplo, o final que hai un final así un pouco que busca despistar, non? Queda a historia como aberta, en realidade bueno, non se sabe que pasa, eu sei o que pasa. Cando eu escribín sei o que pasaba. Agora, vos que o ledes, teredes que decidir que é o que pasa, non? Pero sí, a min foi un traballo que me leva moitísimo tempo. Non escribir, ollo, porque eu xa sei, cando escribo xa teño o armazón feito, xa sei que pasa en tal capítulo, quen fala en tal capítulo, a estrutura e as voces narrativas para min é o máis importante. Unha vez que teño a estrutura e as voces, e o que quero contar despois é poñerse, non? É pasar horas. Pero sí, digamos que a min o que máis me custa é meter ese universo, meterme eu nese universo para ser quen de contar desde unha voz verdadeira, non? Dixeches unha cousa que, claro, os que vivimos moito, os que nos deixamos levar por os arquivos, isto, claro, dícenolo sempre a bibliotecaria e arquiveira do Museo do Pobo Galego, Rosa Méndez, dícenolo a nós, a Aurora e a min, dice, cuidado que isto é adictivo. E é verdade, é dicir, cando te pos a investigar algo e te pos, moitas veces nos pasa aquí, de pleno te metes no fondo local e te pos a buscar información sobre un aparatado, logo non eres capaz de parar. Entón, aquí é a pregunta, é dicir, como decides en que momento tes que parar? Porque hai que decir, bueno, hasta aquí corto, se non das. Seino perfectamente porque nos pasa moitísimo, ás veces empezas a investigar, a tirar dun fío, e non chega un momento onde dices, bueno, cortamos aquí, non podemos. Se aparece algo máis, pois xa se fará a segunda parte. Como fas para cortar moitas veces? Pois Gracias. Sí, nada, pois este caso, sí, a verdade que sí, cando te metes, é que eu sou unha persoa tamén moi paixonal, non? Que me meto nalgo e que me emociono e que ás veces o que dis ti corre o risco de estar per sécula seculorum dándolle voltas a un tema. No meu caso, eu ademais, quero dicir, eu decidín presentarme un premio literario que é o Xules Verne, que este libro quedou finalista, pois por poñerlle un fin, porque digo, necesito poñerme unha data porque senón podo estar aquí ata o infinito, non? E si é certo, porque te empezas a meter e ao final acabas te esquecendo de cal é a finalidade, non? No meu caso, pois escribir unha novela. Eu quería comentar tamén unha das cousas que a mí me encanta é ir ás vellarías, todos os mercados de antigüidades bueno, e unha cousa que atopei que me impactou moito foron estas revistas. Esta é a revista Signal, non sei se se ve, non? Signal. Pois é unha revista que atopei en Valladolid, na Praza Maior, nunha vellaría, e é unha revista que publicaban os nazis, é unha revista que publicaban os nazis en Ribadavia, Jesús en Ribadavia, que publicaban os nazis en España. Entón, en español, pois mira, e este número xusto é de agosto do 43, que é do momento no que acontece a historia. É ben curioso porque, bueno, pois resulta que España non participou na Segunda Guerra Mundial, efectivamente, pero os nazis tiñan unha revista propia. Quero dicir, eso quere dicir bastante, non? Quero dicir, se había nazis suficientes como para editar unha revista propia na lingua, pois algo quererá dicir. Chamoume a atención. Pero despois atopei esta outra revista, espera, vou facer aquí unha foto.
atopei aquí outra revista que do mesmo tempo, que se chama En Guardia, que é a revista do bando aliado, dos aliados, que tamén publicaban en España. Mirad aquí esta. E tamén é do agosto do 43. Pois foron estas casualidades que fun atopando, non? E este tipo de cousas, a mí, por exemplo, ler unha revista que se publica nesa época, é unha das cousas que máis me interesa. Se eu estou recreando un libro, unha historia que acontece no ano pois que revistas se lían nese tempo? Que películas había nese tempo? Non, que cousas se facían. E entón, bueno, pois estas cousas, e aí vou no que é a documentación. A documentación, bueno, pois acabas levando sorpresas, non? E xa che digo, ás veces tes que parar porque, claro, vas ter deixando levar. Eu no me caso foi dicir, mira, voume presentar ao Xules Verne porque senón podo estar aquí ata o infinito. E non acabaría nunca. E tes razón, porque, claro, cando empezas a traballar xa desde as tripas, non, coa paixón, pois todo parece pouco. E, ademais, claro, no caso das Irmás Toude que quedan moitas cousas por saber. De feito, un dos fillos di que están agardando a que se desclasifiquen algúns dos papéis aínda da Segunda Guerra Mundial, dos papéis da intelixencia británica, porque el pensa que probablemente desde a intelixencia británica se saiba algo da rede, da trama, que evidentemente non eran elas só as que facían isto, evidentemente chegaban, había alguén que articulaba, supónse que os aliados, supóse que os británicos, non? Eu falo de Aristides de Souza, como se chama, Aristides de Souza é o cónsul de Burdeos, non? Portugués, porque, bueno, hai un historiador local que defende esa posibilidade, non? Pero, bueno, non se sabe se foi así ou non, quedan cousas por saber. Se nos esperáramos a saber o que aconteceu, o libro non escribiríamos nunca, non? Por eso eu tamén me tirei por esa parte, pola parte humana. E eu decidín, a máis, contar unha historia breve que é o desta fuxida. Creo que tens que escoller. Escribir tamén é tomar decisións. E ás veces tens que tomar decisións de eu podería contalo nunha novela de 600 páxinas, podería inventarme un amor para Lola, podería... Pero chega un momento no que tens que decidir. E eu decido facelo así, por isto, por isto, por isto. E a veces doe, porque ese proceso é moi gozoso. O proceso de estar metida nesa historia é unha aventura en sí, non? E ás veces dá pena acabalo, porque sabes que no momento no que escribas acaba a aventura. A aventura pasa a ser distinta, non? Pero sí, tes razón, a min eso sí que me pasou. Pode chegar o momento de decir, paro xa, porque senón isto non o fago nunca. Pero vamos, perfectamente, enténdote perfectamente. Os centros, porque estou mirando ahora, sei que me están deswhatsappeando, non sei se tedes algunha pregunta máis. Bueno, son as 12:30, sei que xa tedes que ir cambiando de clases e así me lo estades facendo saber. Eva, de verdad, moitísimas grazas por estar connosco. Un placer enorme. Pechas este ciclo tan especial, tan distinto, mágoa de que non estiveras aquí connosco, porque de verdad que te iba... Tíamos, a Aurora e eu temos unha batería de preguntas e curiosidades, non? Porque é verdade, xeches tal cual agora a realidade, non? Que cando te metes nunha historia moitas veces é moi difícil parar, non? Quédome con outra cousa tamén moi importante, que é para nós, que o sabemos perfectamente, eu dixen antes, que as historias máis preto de nós igual son as máis descoñecidas, que moitas veces sabemos máis como a estrada I-43 americana ou a ruta 66, non sabemos prácticamente dos camiños que unían con Portugal, non? Moitísimas grazas por estar connosco, e nada, os centros, profesores e profesoras, moitísimas grazas por acompañarnos neste ciclo de conferencias. Referente ao libro de Eva, pois que teñan relación connosco, pois vou mencionar dous libros a modo de curiosidade que quede aí, non? Un é o de García Mañá, porque as sombras non teñen ollos. Este é un feito real ocurrido no ano 44, sí, en febreiro do 44, donde un bombardeiro cae na Serra do Larouco. Bueno,
pois unha cousa alucinante, non? Pois é real, isto enchese de espías do lado portugués, espías británicos, do lado noso espías alemáns, non? Outro libro tamén, para min, maravilloso, que todavía fala máis preto de nós, que son dos povos, os chamados povos promiscuos, o couto misto, o lobo guerrilleiro, do escritor portugués Bento da Cruz, non? Fala sobre eses escapados, non? Eses fuxidos que negocian e que escapan e van podendo pois tirar nesa ideoloxía, facer frente ao réxime, non? Bueno, pois quería deixar mención a libros que hai aquí disponibles sobre a nosa comarca. Logo, estas son novelas, ollo, e a túa é unha novela, e hai que collelo como tal. Hai unha parte verídica, moi verosímil, porque está moi ben traballada de documentación, pero é novela, e iso hai que entendelo así. A través da novela aprendemos historia, ben seguro. E se logo pois, xa te metes como facemos moitos que non logo xa nos vimos arriba e te empezas a documentar e buscar máis cousas, pois claro, moito máis. De todo corazón, moitísimas grazas por estar connosco. De verdad, a ver se temos sorte de que veñas un día pois, a túa biblioteca de Verín. Moitísimas grazas. Moitísimas grazas a vos por darme a oportunidade de explicar as cousas que están na parte de atrás. Moi ben. Pois moitas grazas. Moi ben, pois.